da Igrexa Católica, incluso consideralas como persoas que non deben estar aí e a que Cristo non está cerca delas, non? Entón, realmente sí que preocúpame que volvamos a esa ala máis conservadora da Igrexa, na que non se lle dá o papel á muller que debería ter, un pouco máis de protagonismo a muller dentro da Igrexa e voltar a esa ala máis pechada. Pois iso verémolo cando comece ese conclave, sempre un momento histórico que seguiremos minuto a minuto. Dicíanos agora Patricia Beta, nosa compañeira, que, bueno, pues que lle sorprendía case a unanimidade global de todas as sensibilidades hoxe a hora de lembrar o Papa Francisco, non? Sí, o presidente da Xunta, demais representantes políticos galegos, así como mandatarios de todo o mundo, efectivamente, expresan as súas condolencias. Dende Pedro Sánchez, o presidente do goberno, que destaca o seu compromiso coa paz, coa xustiza social e os máis vulnerables e o legado profundo que deixa, pasando tamén polo presidente francés, Emmanuel Macron, o canceler alemán, Olaf Scholz, que destaca que o mundo perde un defensor dos débiles, a italiana Giorgia Meloni ou Ursula von der Leyen, presidenta da Comisión Europea. Tamén J.D. Vance, o vicepresidente dos Estados Unidos, que se reuniu con el onte mesmo e recibiu das mans do pontífice 3 ovos de chocolate pros seus 3 fillos pequenos. Onte, lembrarán, foi día de Pascua. Pero a máis de políticos, tamén numerosos persoeiros de diversos ámbitos que tiveron oportunidade de coñecelo en persoa lamentan a súa morte a través das redes sociais. É o caso do actor Antonio Banderas, que o recorda como un home solidario, comprometido ou valente, ou tamén o cantante Sebastián Yatra, que recorda o seu primeiro encontro co pontífice en 2019, cando lle presentou o seu tema En Guerra. Outro cantante, Albano, dalle as grazas nas súas publicacións de Instagram, ou a actriz Whoopi Goldberg, que tamén o coñeceu e destacou en redes que foi o papa máis cercano en moito tempo. Ou tamén Irene Villa, a xornalista lembra con el un divertido encontro dicindo que Francisco xeraba boa enerxía e amor polo ser humano. Rematamos cunha galega. Cristina Castaño coincidiu con el o ano pasado nun encontro con cómicos celebrado en Roma. A actriz natural de Vilalba e criada en Vila García de Arousa asegura que ese saúdo, este que estamos a ver, marcou para ela un antes e un despois na súa vida por diversos motivos. Bueno, pois 1:05 da tarde, estas son as reaccións. Claro, Gloria, chama a atención que unha vez cando se produce un pasamento, non, pois todos son boas palabras, pero que como estamos falando aquí nesta mesa, eu non sei, agora preguntaremos tamén ao pai Patiño, se hai precedentes dun papa o que lle deran tamén tanta caña durante o seu pontificado, non? Dende moitos lugares, non? Porque non provocaron. Efectivamente, o sea, deuselle caña, por qué? Porque intentou, polo menos sacou a luz temas que non se atreveron anteriores papas, moi alabado, Juan Pablo II, demais, e non foron capaces nin de siquiera de nomear os problemas, os verdadeiros problemas que tiña a Igrexa. Que vai a pasar a partir de agora? Efectivamente, sobre esta sucesión... Sobre esa sucesión, pois a economía outra vez, amigo meu, supoño que esa transparencia financeira que se deu na Santa Sede haberá máis de un e máis de dous persoeiros que non lles vai a gustar o tema. E sobre esos 110 que supostamente son do falecido Papa Francisco, eu non me quito da cabeza a frase daquel César, mientras lle clavaban un puñal, que dixo: tú tamén, Brutus, meu fillo. Non me fío nada desa historia. Luís, ti que papa crees que precisa agora a Igrexa? Neste momento, non que non podemos esquecer o contexto internacional, este mundo revolto no que estamos a día de hoxe. Seguro que hai moitos que queren que siga extra, da fora de Roma, italiano, fora de Europa, pero eu creo que vai haber tamén ese encontramento tamén para que haya centralización, que é unha pena en Italia, en eses dos posibles papas, que é o secretario e o presidente da Conferencia Episcopal. Que nos guste que fora outras... Claro, por eso vos decía, dende un punto de vista social agora mesmo, que sería o mellor, non? Que perfil sería interesante? Hombre, se fomos a América Latina tamén é Tagle, é un fabuloso como filipino e tal, pero non creo, porque, bueno, falaches de cónclave, pero a esa congregación xeneral que dá pé a meter cizaña, que pensas ti, que pensa o outro. Hai negociacións, non? Como calqueira órgano colexiado. Digamos que, María, non podemos extraer a figura do Papa como un actor fundamental das relacións internacionais
nun momento complexo como que estamos vivindo. Sí, pero ¿no? tamén hai algún dos candidatos, como Pietro Parolin, por exemplo, que foi un artífice de acordos con China, que agora mesmo é un actor xeoestratégico moi importante. Eso crees que estará presente no cónclave? Estará presente de seguro, porque, aínda que non sexa unha figura política, o Papa, como cabeza visible da Igrexa Católica, como referente moral e de fe de 1.400 católicos no mundo, ten tamén un papel como xefe do Estado Vaticano. E non podemos esquecer esta liña. Por aí veñen as reaccións de todos os líderes mundiais que quixeron dar as súas condolencias, expresar as súas condolencias. Por certo, o presidente do goberno, Pedro Sánchez, de todos os que puxemos en referencia no noso pantallón, o único que despediu o Papa Francisco sen facer unha referencia aos católicos, que non deixan de ser a base e o sentido desta figura, que non foi mellor, nin máis bo, nin mellor Papa, que o pudo ser Benedicto XVI, no seu intre e no seu momento, ou que podo ser Xoán Paulo II no seu intre e no seu momento. Eu penso que a Diviña Providencia, o Espírito Santo, iluminará ese cónclave e teremos o Papa que a Igrexa precisa. Nun momento, como estamos dicindo, moi delicado para o mundo. Por certo, que o Papa... Logo falaremos de como serán esas exequias fúnebres, porque aquí tamén houbo cambios a petición do propio Francisco, que quixo que o seu funeral pois non fora como os seus predecesores. Logo repasaremos, porque dende este mércores o seu corpo estará xa exposto para todos os fiéis, que de seguro dende hoxe xa comezarán moitos deles a facer planes para acudir ata Roma. 5 e 10 minutos do mediodía, hoxe, por certo, luz de Pascua é festivo en moitos concellos aquí en Galicia, especialmente en Padrón, onde levan xa uns días de troula, uns días de festa. Bueno, esta noite teñen por ali os satélites, a Olympus, levan de disfrutar da París de Noia onte, en fin, de seguido nos situaremos aí en Padrón para ver como están vivindo estas celebracións de luz de Pascua e seguiremos contándolles o último sobre o falecemento de Francisco. Non se movan, que volvemos de seguido aquí no Termómetro. Todo o mundo quere a cunca do termómetro. Se ti tamén, só tes que enviar unha foto túa como esta vendo o programa